O pasado 19 de maio de 2021 foron publicadas as bases da oferta de prazas xuvenís dentro do programa Campaña de Verán 2021. As familias de persoas con diversidade funcional lemos indignadas como se usa sen ningún reparo a palabra inclusión, acompañada de criterios totalmente excluíntes. Así, expoñemos que 1. As persoas cunha discapacidade igual ou superior ao 33% teñen que facer constar a súa condición para poder planificar os apoios persoais necesarios, se os precisase. E a continuación, pon que no certificado de recoñecemento de discapacidade non se recolla a necesidade de axuda de terceira persoa. Isto, ademais de ser unha contradición, non é inclusión. Inclusión é que todos e todas poidan participar cos apoios necesarios para facelo, sen máis. Ademais, non se cingue a Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, asinada por España en maio de 2008, na que se recolle a necesidade de promover e protexer os dereitos humanos de todas as persoas con discapacidade, incluídas aquelas que precisen un apoio máis intenso. E no artigo 5.3 indica que, a fin de promover a igualdade e eliminar a discriminación, os Estados partes adoptarán todas as medidas pertinentes para asegurar a realización de axustes razoables. 2. Exíxeselle ás persoas con diversidade funcional ter capacidade de integración nun grupo e que as súas limitacións e ou necesidades especiais lles permitan participar e beneficiarse das actividades que se van desenvolver no destino que soliciten. Acaso os mozos e mozas sen discapacidade recoñecida teñen todos e todas boa capacidade de integración e socialización? Que pasa entón cos rapaces e as rapazas con timidez ou introvertidos? Tamén se dá por suposto que os xoves e as xoves sen discapacidade recoñecida van participar e beneficiarse de todas as actividades que se desenvolvan. Parece que non ter diversidade funcional é garante de éxito, xa de antemán, mentres que quen ten recoñecida unha discapacidade vai discorrer pola senda do fracaso. Neste caso, estáse obviando o que recolle a Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade. A discapacidade é un concepto que evoluciona e resulta da interacción entre as persoas con discapacidade e as barreiras debidas á actitude e ao entorno que evitan a súa participación plena e efectiva na sociedade, en igualdade de condicións coas demais. Polo tanto, quen discapacita é o entorno, as barreiras arquitectónicas, as barreiras de comunicación, as barreiras cognitivas, a falta de adaptación de actividades, a falta dos apoios necesarios. 3. Para os campamentos que inclúan na súa programación actividades de auga, é requisito saber nadar. En función do tipo de discapacidade, poderá exceptuarse, de ser o caso, o requisito de saber nadar. Neste suposto, a persoa menor con discapacidade non poderá participar nas actividades de auga. E a isto chámaselle inclusión? Por se non fosen suficientes etiquetas, sumamos outra máis e apartamos dunha actividade a quen non teña capacidade para nadar, no canto de facer un apoio específico a quen teña dificultades, tal como é preciso nunha actividade de inclusión real. De que serve, entón, ofertar prazas de inclusión cando os criterios exclúen directamente as persoas beneficiarias desas prazas? As familias estamos fartas e dicimos basta. Basta de lavados de cara, basta de discriminación, basta de segregación, basta de facer de menos as crianzas con diversidade funcional, basta de perverter a palabra inclusión. A inclusión non é a adaptación do neno ou a nena con diversidade funcional á actividade, senón que é a adaptación da actividade ao neno ou a nena. Tampouco é válido ofertar prazas de inclusión pechando certas oportunidades de participación. Se exclúe en algún punto é exclusión disfrazada e perde totalmente o dereito de nomearse como unha actividade inclusiva. A rapazada con discapacidade recoñecida ten os mesmos dereitos que a rapazada que non a ten. Fagan unha aposta clara, decidida e real por ofertar ocio de calidade para toda a mocidade, cos apoios necesarios,
coas adaptacións precisas e co persoal suficiente. Porque as crianzas con diversidade teñen dereito a ser, a estar, a pertencer e a progresar, igual que os seus irmáns, as súas irmás, os seus curmáns, as súas curmás, os seus veciños, as súas veciñas, os seus amigos, as súas amigas. A Administración ten o deber de garantir que se respeten os seus dereitos e facilitar a súa participación con todos e todas e como todos e todas. Por isto, exiximos A rectificación das bases e unha oferta de ocio completa para que toda a xuventude galega, sen distinción, poida exercer o seu dereito ao desfrute das prazas públicas de campamentos de verán.